O goberno de Outes queda en minoría logo da marcha de Antonio Caamaño. Os socialistas decidiron saír do executivo local ao non poder continuar dando o seu apoio a un barco que vai á deriva. O PSDG-PSOE de Outes ven a anunciar a súa decisión de saír do goberno municipal, que agora pasará a estar en minoría. Compromiso por Outes e o BNG manteñen o executivo outiense, que seguirá traballando con normalidade a prol da veciñanza da localidade. Antonio Caamaño, ata agora concelleiro de Deportes, Igualdade e Medio Rural, consensuou co partido a nivel local a decisión de deixar o goberno local, xa que afirma que despois de ano e medio de legislatura non vía cambios con respecto ao anterior executivo. O socialista precisa que se seguen cometendo erros, que non se preocupa o suficiente polo día a día da veciñanza e que non pode seguir dando o seu apoio a un barco que vai á deriva sen capitán nin contramestre. Caamaño critica tamén que neste momento o alcalde non atende a veciñanza da forma que se debería, xa que agora ten dedicación na Universidade de Santiago. O socialista formará parte a partir de agora da oposición, de onde agarda poder defender sen medo e coaccións ás necesidades dos veciños. O alcalde da localidade, Manuel González, afirmou que o equipo de goberno seguirá traballando por Outes con normalidade e reestruturarán as concellerías, ademais de manter unha boa relación co grupo socialista.